A Xarda comeza a facer acto de presenza, feito que celebran as embarcacións da comarca. Por agora está máis no Cantábrico Noroeste, onde está a levar un bo prezo. Cada vez as embarcacións da comarca de Galicia contan con máis alternativas para pescar. A flota celebra a aparición da xarda en diferentes puntos do caladoiro, xa que suman unha especie máis a capturar, aínda que este é un peixe moi estacional. A xarda, eu estive en contacto esta semana pasada cos compradores que marcharon daqui para comprar peixes alá no Cantábrico, cas lonxas de Ondarroa, estou falando tamén ca de Guetaria, parece que está entrando xarda, que entra xarda, que o precio ainda é asequible, está vendendo entre 2 euros, 2,50 euros, máis ou menos, dependendo do tamaño, é a hora de que chegan, e, bueno, en principio parece que hai boas perspectivas. Trátase dunha pesqueira moi explosiva, polo que as embarcacións que a poden capturar deben facelo xusto cando apareza. Todo o peixe azul ven ser todo migratorio, é dicir, tes que collelo cando está na época e cando pasa pola túa zona, e que despois pasa non colles. Si é verdad que hai momentos que chegan aquí algúns bancos de xarda que se veñen do Cantábrico, como mesmo de Portugal, dependendo polas corrientes, polo clima climático, pode ser como este ano pasou Canchoa, da novena que se abreu porque había moita cantidad dela, non era un ano excepcional. Aquí durou uns pouco tempo, pero bueno, foi unha alegría, pode pasar igual que a xarda. Si esperemos que a xarda poda aparecer, que é un peixe no cal suele levar un precio moi asequible, un precio moi suculento, e sobre todo con un poder energético que nos favorece para a salud. Polo momento non chegou apenas a augas próximas, pero si hai embarcacións de Portosín que están a capturar xarda no Cantábrico Noroeste. Foron a maioría deles, aquí me parece que me quedan agora 4 barcos, dos cales están acabando de arranchar para marchar. En Portosín marchan casi todos os barcos, quedan menos de pequena eslora, que son os que están traballando día a día para que teñamos o que temos, e si é necesario que teñan unha cuota suficiente para que xa non que a cofradía subsista, sino para que subsistan os mariñeiros, para que a empresa subsista e para que teñamos todos vida no pueblo. No que vai de campaña, as lonxas galegas xa comercializaron 485 toneladas de xarda, que xeraron 870.822 euros. Nas rulas de Ribeira e Portosín poxáronse xa 376,8 toneladas deste peixe azul por 616.680 euros.